Dimite a edil de Educación e Política Lingüística de Rianxo, Adelina Cés. Ao parecer, faino por motivos persoais. Detrás da súa decisión parece non existir ningún tipo de desavinza. Aínda así, o ruxe da rúa di que no transfondo pode estar a perda de confianza do rexedor nos últimos anos e un menor peso político tralo acordo de investidura asinado polo BNG cos socialistas a principios deste mandato. A exedil xa presentou o escrito de renuncia á súa acta de concelleira da Corporación Municipal, que deberá ser ratificada na vindeira sesión plenaria, algo que previsiblemente se dará xa este mércores, data na que está prevista a celebración dun pleno extraordinario. A súa vacante será ocupada polo seguinte na lista nos anteriores comicios municipais, Xosé Vázquez. A marcha de Adelina Cés obrigará ao alcalde Adolfo Muiños a ter que realizar unha reestruturación do seu equipo de goberno e ver quen se encargará a partir de agora das áreas que ocupaba xa ese edil. Tamén deberá tomar unha decisión sobre a dedicación parcial da que se beneficiaba, se a mantén con outro edil ou se pola contra a elimina.